Llanes, teño sabiendo que estaba aquí abusando de nuestra vieja amistad, le pedí que nos enseñase las fotos que hizo en Marruecos, su estancia en Marruecos y en Senegal. Bueno, para todos los otros, Pablo Zara. Bueno, eu con moitísimo prazer que estou aquí, agradezo moitísimo para non me esforzo, é unha oportunidade para mí de ensinar un pouco o que estive a facer, así que, sen máis. Gústame moito, teño mala dicción, falo moi baixiño sempre, así que calquera cousa, me dicides, pero entendo. Bueno, empezo, hai 2 álbums, e son moitas fotos, de tempo calquera cousa me dicides, tamén podo acelerar un pouco máis. Coloquei un mapa ao principio dos álbums para situar un pouquinho o que estábamos a falar aquí con Sol, o que estaba a falar con ela, era que neste viaxe a Marrocos centreime máis no que é as montañas, o Atlas, Alto Atlas e Atlas Medio, e non na parte norte do país. Bueno, tamén chegamos un poquinho máis ata aquí, que a Sidi Ifni, que é a colonia española que había aí cerca da fronteira co Sáhara. Despois as fotos as teño colocadas nos meus álbums que vayan dende o comezo do viaxe facendo a ruta que fixemos ata o final. E se queredes, sen máis, comeza a pasar fotografías. Bueno, isto en Marrakech, que capital, foi chegar allí para adaptarnos un pouco, para saber un pouco como é a vida, e a partir de aí comezar. Esta é a plaza, esta é a Marifuna, é a plaza principal, comida, moita xente, a todas as horas do día, xente facendo de todo tipo de habilidades, de trucos, de serpes, non sei que, puto día, é a mezquita principal da cidade. Que población tiene Marrakech? Nin idea. Non sei, a verdade que non sei. Moitos turistas, 50% de turistas. Bueno, vou parando aquí. Isto, o ser un pouco máis turística, non quedaba máis remedio tamén que fotografiar un pouco máis o que os palacios, podía fotografiar un pouco máis as rúas e un pouco máis as xentes que había por ali, pero a verdade é que eu buscaba nas dúas viaxes natureza, pureza, e intentar buscar que a vida tradicional e típica de ali, e nas capitais era moi complicado para mí de conseguir. Entón, buscaba un pouco máis os monumentos e mostraros. Este é o mesmo palacio, é un palacio creo que se fixo no siglo XVI, non estou moi seguro tampouco, e que se comezou a facer como o palacio máis grande de Marrocos, e despois se desfixo. Colleron todo o que levaron para allí, e o levaron para Meques, que para facer outro palacio. Bueno, está así un pouco en ruínas. Esta é unha medersa, unha madraza, que é onde eran os estudos, e os rapaces ian onde estudar a religión. Son todas as habitacións, creo que había máis de 100 habitacións ou algo así na madraza. É precioso, precioso. Son as vistas dunha habitación tamén, a rúa. Non sei se vou moi rápido, igual me emociono e vou moi rápido coas fotos, vou moi lento. Isto sí que é un pouco máis as rúas por ali, todo de luces e sombras. Mesmo, fotografiei moitísimos currunchos da cidade, portas e callejóns, así que... Isto é tamén o lado dunha mezquita, unha porta que me parecía impresionante. Isto é outra mezquita, xusto antes de entrar. Tienes que desalzarte de... Non podes entrar, só poden entrar eles. Encantaría, pero non. Non pode. Se non eres musulmán non podes entrar. Sería tremendo fotografiar ali dentro.
Intentei alguna vez dende a porta, pero non estaba moi ben visto, quedei coas ganas. Algún día se me fago musulmán, podría entrar. Este é outro dos palacios, este sí que se conserva un pouco mellor. Todo o palacio cheo dos mosaicos e así, todo patios, non me ha pasado eso. Porque o mellor calquer edificio, non ten que ser un palacio, vas pola rúa e pola rúa se ve todas as casas como non moi ben cuidadas, pero abrir calquera porta, entrar para dentro, un oasis aí metido dentro. Maravilloso, Marrocos encantó. Isto xa era o que falaba, isto sí que era máis ao sur do país, é deserto. Non é un deserto como eu imaginaba cando cheguei ali, non son dunas, pero é kilómetros, todo de cactus, todo de cactus como eso. Sí. E bueno, por aquí hai pequenos poboadiños nos que 5, 10 casas cos seus burros comendo aí, pastando as súas ovellas, as súas galiñas, e todo así. E despois o que é Sirifni, que é o núcleo que está na costa. Isto é cerca, impresionante. Era como chamaban a praia das catedrais, xente que vive ali, pero moi cerquita, sí. Isto non o buscaba e o topamos. Estábamos ali e falando con xente, tedes que ir, non sei que, e unha praia, non era o que estaba buscando eu para nada, pero despois de ver alguna foto e así, tiron que ir varias sacadas, porque son arcos naturais de areniscas e así, tamén unha paisaxe moi bonita. Non sei se nesta praia había 5 ou 6 arcos como este, e había un que lle chamaban pé de elefante, que cortaba así moito para baixo, e abríase e facía forma. Fai 2 anos ou algo así, por erosión, tumbou. Quedan estes 3-4. Os de Ribadeo van a hacer un ataque de celos, ¿Oh? Os de Ribadeo van a suceder. Bueno. Sin embargo, eso me parece arenisca, o sea, material sedimentario, eso se cae. Entonces, esas formaciones llevan muchos años, ¿no? Pues eso non o sei. Eu pasaba por abaixo rápido, por si acaso. Non quería quedar en moito tampouco. Dios. Es espectacular. Sí, moi chulo. Y una pregunta, Pablo, hablando de fotografías. Piedrecitas. Tu fotografía inicialmente es en color, y después tú la transformas en blanco y negro, ¿no? Sí. De feito, a miña o traballo que fago eu gústame en blanco e negro, porque transmite eso que dicíamos, como un pouquiño máis o tempo atrás, permite un pouco mellor non distraer tanto e fijarse nas cousas que eu quero transmitir, pero moitas veces se quero pasar fotos a subilas ás redes ou pasar amigos ou o que sexa, fago color, porque aquí tamén é moi impresionante ver todo vermello. Sí. Pero mira, no pierde definición un color. Y luego pasarlo, hacerlo directamente en blanco y negro. No creo que o que fotografías en realidad é un archivo crudo, chama RAW. É que normalmente se fotografías con Nikon chamase TIFF, é o punto TIFF. Despois a cámara mesma crea un arquivo que se chama JPG. E o JPG é a cor. E ti podes facer o JPG en branco e negro tamén. Pero o que traballa no ordenador é outro, que non fai diferencias, é cor ou non hai cor. Entón, non simplemente baixar a barra de saturación, pero xa non perde a definición. Non perde. Sí, calquera cosa que blanco e negro. Se me preguntas moito por aí tamén me pillas, porque eu, é certo, non sei, levo fotografiando 3-4 anos, son autodidacta, entón se me empezas a profundizar por aí. Pero bueno, os arquivos esos sí que controlo un poquinho. Isto é Atlas Medio, xa é media montaña, que son as paisaxes que é típico aí, palmerais. Como oasis, non? Sí, normalmente son en gargantas, onde deberían de pasar ríos, e a vegetación está aí, despois a media montaña, todo. Isto é moi bonito, así. Era ao principio da viaxe, gustaba moito, pero
a montaña alta ao final foi o que máis me gustou aí. Bueno, paisaxe típico da vida. Este sí que era moi bonito. Era un palmeral precioso, con pequenos poboados que non atopas moi ben, que están aí metidos dentro das palmeiras e non te enteras. E por aí, sempre por aí, vai a carreteira. Xente de ali tomando café con eles. Gustame moito facer os retratos porque... A xente é receptiva, non receptiva o ano. En principio non, pero se pasas un pouquinho con eles e falas, despois xa non hai problema. Pero se vas coa cámara así, isto era porque tomábamos un café con eles e se gustan, porque non... É o mesmo tamén en Senegal, son musulmáns e de entrada non me gusta moito, pero se fan un poquinho así, ¿Y en qué idioma les hablan? Francés. Pois sí, isto era francés. Depende moito, sabe, falan español tamén, ou falan un poquinho de inglés, se hai posibilidade, pois falamos así, pero sí, francés para comunicar. Un pouco. Un pouco. Estes son os poboados que hai por aí dentro. Sempre no mesmo café. Sí, señor impresionante. Xa se ve a expresión que ten fora. O mesmo na súa vivenda, que contaba que fixera aí as súas propias mans, co seu pai, que era moi bonito. O palmeral de abaixo tamén. Son moitas fotos, eu... Isto, bueno, é unha casa tamén é moi coñecida porque fixeron as películas aí, todo, creo que o Juego de Tronos, ou non sei que historia se fixo aquí. A mesma casa, dende arriba. Ben, isto de camiño, agora cambiábamos, íamos para o oeste do país e buscando as dunas do deserto máis fotográfico encontramos esta casa que era moi bonita. A cascada do máis grande do norte de África. Isto é o sur, encantoume 110 metros de cascadas, unha vida que non hai nese país porque é moi árido todo, pero xusto cando hai auga, xusto alrededor crea un clima impresionante. Isto visto dende arriba, outra perspectiva, creo que xa pasamos. É un poboadiño cerca de ali. Un poboado cerca. Sí, iso é un poboado que había cerca da cascada. De todos os xeitos, os povos marroquís teñen moito color. Sí, E aí se perde. se perde o coxe. Ten moita cor. Todo vermello tamén. No, e azul. Azul. Hai moitos azuis. Chauen Chauen é un pobo azul. Maravilloso. O vi por fotografías, pero non cheguei a... Pois o Chauen é un... O sea, Marrocos ten unha luminosidade impresionante e co color explora un poquinho eso tamén. Bueno, eso é unha opinión, claro, evidentemente. Tamén no seguinte viaxe, Senegal tamén é un país cheo de cor e que tamén aporta unhas cousas, pero que eu decidí que... Vale, non, si, te digo, Isto aí sí que son esas propias dunas, que non é moi grande, pero... Eso que deserto é o Sahara? Erchevi, non sei, é o oeste do país, hai dous, creo, hai un que está máis abaixo, outro que está máis arriba, este que está máis arriba. Por abaixo da Atlas, sí. Al sur do Atlas. Sur do Atlas, sí. Bueno, moi bonito está aí. Non é exactamente tampouco como se ve aquí, porque non é moi grande. Estos son 6 kilómetros, 11 kilómetros de dunas, e despois o deserto, que é pedra todo, pero que eso sí é inmenso. Pero non voy a buscar xusto esta foto que era o que quería. Es como estar viendo la película Boyest, la película mítica. Non coñezo, pero... Sí, isto é máis, Isto sí que xa é a montaña, isto sí que é a alta montaña, pero por a parte de abaixo, que son as gargantas que é por ali. Isto
o paisaxe que xa cambia un pouco, xa non hai palmerais, xa é un pouco máis desértico este. Rapaciños por aí, por as montañas. O mesmo, o río ao final é o que lle dá vida a xente, os poboados ao redor do río sempre mulleres traballando, está de feito cruzado, están a lavar a roupa ou a xampar para o que sexa, chavais a pescar tamén, que non sei que pescados hai aquí, pero sacaban os seus pececiños pequeninos, traballando as mulleres duros, un sol de xustiza tamén, tapando a cara para que non, tapando a boca, para que non lles gusta. Esta sí que foi de súpeto, sí que pasaba, e me di a vuelta e saquei a foto, e ela tapou a cara inmediatamente, pero, bueno, penso que se falas máis e te chegas máis, estás coa familia, ao final é máis fácil fotografiar tamén. Moita forza teñen aí, o que dices, teñen unha dignidade tremendo. Lembrame esta foto cando ia a sacar que lle preguntei, normalmente pregunto, e fixen así coa cámara se lle podía sacar, estábamos cruzando o río e o tipo me mirou e me fixo así, de unha mula, fixo así como adiante, orgulloso un pouquinho máis arriba xa. Bueno, os seus cuadros tradicionais, Son os panes destos planos, non? O pan verde, que vas para casa co pan e ten todos os seus dedos aí. Tamén, sí. Isto é máis cerca de Marrakech e isto é a alta montaña. Isto é en Miguel, moitísimo frío aí arriba, neve. Está cerca do Jabal Turkana, que houve un problema aí fai pouco. Iso é o pico máis alto do país, que por detrás que se ve a neve. Traballan na agricultura en terrazas, así, que é curioso. O ben fai pouco en Galicia, e lembrou-me moito a isto. Isto xa era o final da viaxe. Son nómadas, eso foi o máis impresionante para mí, o máis tremendo foi. De feito, volvimos a Marrakech, e de Marrakech eu quedei coas ganas de atopar os nómadas, e volvimos a alta montaña para pillarlos, porque cambian en verano suben a alta montaña, e en inverno baixan a buscar, llevan rebaños de 100, 200, 300 ovellas, van buscando pasto, que viven dependendo de que as ovellas coman ou non coman. De feito, hai escolas móviles para eles. Son grupos non moi grandes, pero mellor hai 20 ou así, e hai escolas que se moven e se trasladan para que estes rapaces poden estudiar. Viven nunha cova para eles e outra cova para os animais. E viven aí directamente. Tremendo, sí. Esta é a nai, iso foi... Son como bereberes, non? Son bereberes. De feito, leva o tocado, así, guapísimo. Invitábamos a quedar ali, axudamos a levar a auga, a subir a cova, e nos dicía que quedáramos ali a dormir con eles e todo. E non usaban jaimas, non? Sí, o pai sí que ten. Sí, que a vida é así tamén. Aquí fixan, este me gusta máis esta reflexión. Este sí que o pai todos os días coas ovellas. Sempre atopalo foi complicado, porque sempre estaba fora da casa dando paseos kilométricos por aí cos animales. Isto é o final, os curtidores en Marrakech, que tamén é bastante impresionante, un traballo durísimo. E coas peles ali, 3 fotos ou así. É un retrato dunha muller no barrio tamén. É este álbum. Este álbum de Marruecos, pero agora teño a señalar cualquier cousa que me queda. Non dixe nomes, nin localización, nin nada, porque non sei moi ben tampouco como facer isto. Eu vou recomendo ir a Marruecos, sí, moi famoso. Ahora vamos a Senegal. Eu vou ir con os tíos. E vamos a esa primeira.
Bueno, como vai de tempo, Moi bonitas as fotografías. Sí, moi ben. Temos unha asamblea, por eso non Bueno, no, pero nos gusta, preciosas, Gracias. Hasta luego. Bueno, e aquí, pues, máis ou menos parecido. O que eu fixen, este sí que o fixen eu só, foi chegar á capital, e pasar aí un tempo para aclimatarme un pouco, e dende a capital cruzar por esta carreteira, buscando esta zona de aquí, que é onde están as tribus máis menos tocadas por o occidente, era xusto o que buscaba. Fixen tamén unha parada por aquí, por unhas illas, un arquipiélago enorme e moi bonito. Foi probablemente esta zona e esta que máis me gustaron. Desde acá, de a capital, eu pensaba que ia chegar a un sitio moi occidentalizado, Dakar, e para nada. O primeiro día cheguei aí e choquei. Xa tiña experiencia de Marrocos, que xa me axudou, pero esperaba outra cousa. Bueno, pasei 7 días ou algo así ali, tranquilizando, vendo ben todo, e a partir de aí xa me lancei a carretera, sempre un pouco complicado. Estas son as rúas así. De feito, isto é cerca dun monumento máis coñecido, que non sei se é a Liberación ou algo así, que dende cerca de Dakar hai unha illa que era onde tiñan os escravos que iban a mandar para América. Hai un monumento moi grande aí, e unha das rúas principais que é esta, porque se así vas por a rúa e vas vendo xente traballando madeira, xente facendo de comer aí mesmo. Isto é un cemiterio, un retrato por a rúa dun rapaz que me ensinou onde era a parada de autobús para volver a ter. E despois as fotos que teño de Dakar son o que máis me gustou aí foi unha praia onde estaban os pescadores. Chamanlle piraguas, está sepultada a praia por piraguas. E saen todos os días, saen moi cerquiña, como era 1 kilómetro ou algo así a pescar, e volven cos seus pouquiños, mellor 2 cubos, un cubo de peixe, e o levan para unha zona que fa un pequeniño mercado ali. É bastante impresionante. Non lles gustan as fotos a esta xente de aquí. Mesmo traballando durísimo para cargar as piraguas para arriba. Pues con enlaza de estaciones. E despois a parte do mercado. Tiñan de todo ali, tiñan mexilón, ostra, caramuxos, cousas que non me Hai pescadilla tamén. de todo. Despois, agora sí que xa saio da... non fotografiei moito porque acabara de chegar, o mesmo que en Marrakech, isto é moitísimo menos turístico, pero non me aportaba tanta... non vía tanta cultura propia dali, entón non fotografiei moito na capital. Pero despois o sair un pouco máis. Isto sí que, isto é na costa xa, baixei un pouquiño, metime na costa, son manglares todo, viven da pesca, esta zona sí que xa foi un pouco máis... Son hórreos. Eu pensaba que eran casas. Son hórreos, sí. Xa non os utilizan, pero metían o maíz, o que recolectaron, o metían aí para proteger. E agora o guardan para que poida sacar unha foto. Para que poida sacar a foto porque é impresionante a verdade. Podes coller unha destas piraguas, canoas, e dar unha voltiña por ali. A madeira traen de Casamans, que é a parte sur do país, que eu non cheguei a visitar tampouco, e tamén quedei con moitísimas ganas de visitar eso. Un artista ali que pintaba con madeira, que fixo gracia. As rúas da vila. É diferente Senegal a Marrocos. Aquí, é o que dicía, xa é un pouco... xente moi humilde, pero un pouco máis complicada a vida, non tes tantas saídas como podes ter en Marrocos, de se algún día estás agobiado por lo que sexa, pois buscas unha cafetería, e te metes nunha cafetería, ali un pouquiño máis complicado, ou imposible tamén.
isto é unha igrexa cristiana, porque en Marrocos sí que son todos musulmanes, en Senegal hai unha maioría musulmana, pero hai moitos cristianos tamén. De feito, por aquí cerca, atopabas porcos, que comen porco, que son no país musulmán. Imposible. Imposible. Este é o baobab, que era unha das cousas que máis ilusión me facía de chegar a Senegal, era poder ver ese árbol, que non vera nunca só na televisión, e tiña moitísimas ganas de encontrarme con un. Tiña a idea de que eran diferentes, máis altos de tronco, pero esos son os que hai en Madagascar. A zona da costa está chea destes árboles. Pero como se llama ese árbol? Baobab, é o baobab. Baobab. Non ten follas. Ten follas non moitas, ten un froito que cae, colga do árbore, é así como unha pelota. Eles o abren e dentro é como un azúcar, que come como esa especie de azúcar un poquinho máis duro. Está bastante rico. Estos son os traballos que fan eles ali. Sí. Tamén hai moita cor aquí neste país, tamén hai moitísima cor, pero o que falamos. Claro, eu prefería, teño tamén algunhas que se teñen cor, pero prefería un pouco máis fixarme na luz, na imaxe, que quedara esta idea tamén de un país, o país anos atrás. Porque tamén hai moitísimas cousas, coñecí fotógrafos que estiveron ali fotografiando, por exemplo, pois os problemas que ten o país coa basura, porque é moi importante, non hai servicios de basura todos os días, funcionan mal, hai unha costume de cuidar moi pouco o medio ali, é moi complicado porque non hai tampouco que facer. Veo unha botella e non podes usar unha papelera, se atopa unha papelera, eles mesmos despois teñen que quemar ao final do día. Xente que se centra neso, eu intentei non centrarme nesa parte do país, centrarme máis no que a cultura e a vida das persoas. Estos son as illas, e aquí atopei unha organización, isto é outra illa, atopei unha organización que se dedicaba xusto a eso, a formar partidas para, se poden ver agora aquí, rapaces pescando, está gustando moito. Como limpan ali os cabalos ao final do día na illa, jugando. Este baobab sí que xa non é impresionante. Estos que están aquí están falando para organizar unha partida de fin de semana, creo que organizan un fin de semana así ou non, e xuntan os rapaces da illa, xuntan a xente maior que vai con rastrillos a traballar unha xornada, xuntar rastrojo, coller plásticos e todo, que pasei con eles ali, moi boa xente, e son estos. E despois eles mesmos teñen que quemar un traballo durísimo, enorme en todos os sitios se falla, entón. Hai problemas de lumes tamén, moitos problemas de lumes ali. Esas son fotos todas da partida de limpeza que sí. Teño unha loita tamén ali que non sei como se chama, pero é unha loita tradicional, é como un judo. Este era un entrenador que estaba con rapaz aí, masajista da illa e todo, unha bestia de tipo, un animal. E onde dormía? Onde estaba? En unha casa? Normalmente, por esta parte oeste do país, hai campamentos, hai tes albergues ou tes campings, por aí se que é un pouco máis. Despois, máis á dereita, é un pouco máis complicado, pero por aquí, por exemplo, esta era a súa casa, e eu a 3 kilómetros, pois tiña unha habitación tamén dentro dun pequeno edificio, e pagas, non sei, 5 ou 10 euros, depende, non vai salir perfectamente. Por sorte te deixan cociñar, tamén te deixan cociñar. Estes son os transportes ali. Son taxis de 7 plazas, pois entras, dis a onde vas, pagas, e cando o taxi se chea de 7 persoas, pois tira para o seu destino. Se chegas de 7 e vos estacionares, se chegas de primeiro, tens que esperar aí un ratiño, e despois vas así, te afondas a cobrar, e dando atrás.
Isto xa é na outra parte de lo que falábamos. Aquí sí que onde durmes en esas vivendas. Eles teñen no seu poboado, teñen as súas chozas e o mellor teñen algunha baleira. Se algún traballa como ofrece alojamento, ten algunha baleira, entón o que te metes e te deixan as chaves ou o que sexa, ou que te metes na chocilla, que é onde salir. Ou mesmo con eles, depende. Se non hai, lle chaman campamento. Se non hai campamento nese sitio, pois o mellor dormes na mesma habitación con eles. Esa é o interior, un galo, outro campamento aquí. E como construen as chozas. Difícil, tienen Pega o sol aí. Eu estaba sentado tomando un té porque aí pegado no pasado de arriba. E aparte, impresionante como as construen porque tiran o barro, meten por enriba os ladrillos que son de adobe tamén. E hai un tipo que mira, a ver se a niña está aí. Increíble. Na parte do país hai 3 tribus, chamase País Vasari. E a zona que máis me interesaba a mí. E no País Vasari hai 3 tribus que son os Bedik, os Peul e os Vasari, que teñen diferentes linguas entre eles, falan todos unha común, pero cada un ten como a súa propia. E teñen diferentes culturas, creo que son os 3 animistas, pero non sei se son os 3 animistas. Os Vasari seguro que son animistas, os Bedik creo que tamén, os Peul non sei. Bueno, intentei contactar coas 3 etnias. Estos son Bedik, creo que son. Son diferentes, os atuendos que levan son diferentes. Estes van así máis con conchas, os outros levan como sombreros para arriba cos paíños. Curiosa esta. Isto é a cidade que abre a porta para ir ás 3 rexións diferentes. Chámase Queú. E aquí é o que utilizaba eu de campamento base para desplazarme ás diferentes. Bueno, sí, é un pouco, xa ves, un pouco máis cidade, isto é unha mezquita. As mulleres aquí se vas pola rúa para beber agua ou o que sexa, ou para comer mesmo, as teñes ali cociñando, teñen aí a súa caixa co seu agua. Xogando as damas, como xogaban as damas tamén, non? Boísimos. Eu quería xogar con eles, pero me deu medo. Mesmo poboados. Retrato de algún... Estos son Vasari, a familia. Esta é unha pequena celebración que fixeron para os turistas, que eu aproveitei e metí unha fotografía tamén. Fixeron o baile coas súas roupas tradicionais ali. Termiteiros. Isto que falábamos, cociñando e como utilizan absolutamente todo ali, na rúa, sobre todo o Río Gambia. Esta é a última parte da viaxe, que tive sorte, contactei con un rapaz que coñecía minas de ouro ali, que eu estaba moi interesado. E bueno, fomos un día, estivemos ali unha mañá fotografiando e vendo as minas e todo. E a idea que tiña eu de como son as minas de ouro trocoume totalmente, porque pensaba en grandes explotacións, estas son explotacións familiares. Este é o Río Gambia, que é o que fai o país interior deste gran Río Gambia, que bombean agua. E bueno, é un sitio complicado ali. As máquinas, as que meten agua que bombean para separar, para pasar por aquí, nesta parte onde queda ouro, a auga pasa por arriba. Fan pozos, explico, non? Fan un pozo de 20 metros que está aí dentro desta construcción. Un rapaz descende pola corda, chea un cubo de
de pedra, lo que haxa, e outro con esta polea tira para arriba e sube, e carga motos. E despois o que lava, todo eso é o que lava. Que todos. Pero encontraba Encontra, pero o que pasa é que moi pouco, que simplemente lles dá para seguir o día seguinte, para comer, para seguir. Son explotacións familiares, o mellor, me dicía, se ti vas con unha máquina de metais, de detector de metais, e atopas ben, o mellor sí que podes facer diñeiro. Pero normalmente, como cada un recibe unha moto destas, o día o pasan lavando, xa con un pouquiño de oro para poder seguir o día seguinte, e así continuamente. Incluso mozas señoras que non teñen, pasan por este material xa lavado a buscar elas, a desfacelo, para levarlo ao río e buscar se tienen un pouquiño de sorte. E despois hai moitas minas de ouro, porque ao redor de Lugo hai moitas minas de ouro, e hai dúas explotacións que son realmente grandes. Cada familia ten a súa parte, logo creo que hai unha canadiense, non estou seguro, pero creo que hai unha canadiense e unha suiza, que sí que son a xente que traballa a sueldo,